A ver, eu a escribir empecé, creo que moi cedo, como aos 10, 11 anos. O que pasa é que era unha época na que escribía en castelán. Escribía contos, escribía poesía, e cando cheguei a Santiago para facer a carreira é cando empecé a estudiar galego e empecé a escribir en galego. Prácticamente ao mesmo tempo. Eu non sabía gramática galega, non sabía, pensaba en castelán, non me expresaba demasiado ben, pero no mesmo momento en que xa empezaba a ter non algo de dominio, senón algo de linguaxe en galego, empecé a deixar de escribir en castelán e empezar a escribir en galego. E non foi paulatinamente, deixei de escribir prácticamente todo en castelán e empecé xa a escribir en galego. Teño un pouco de todo, aínda que publiquei libros infantil e xuvenil no estilo de novela, teño poesía e teño teatro tamén, para nenos e para adultos.